Racha o cuadripartito de Cambados. Este mediodía, PSOE, Somos e BNG tomaron a decisión de expulsar do goberno a José Ramón Abal, edil de Cambados Pode. Explicaron que toman esta medida despois de acumular numerosos desencontros. O último voto en contra de Abal a RPT, que impediu a súa aprobación. Que tal? Moi boa noite. O Executivo queda así en minoría, consciente de que a moción de censura está agora sobre a mesa. De seguido ofrecemos máis detalles da comparecencia desta tarde antes titulares. Vilagarcía saiu onte á rúa para reclamar unha ambulancia medicalizada para o Hospital do Salnés durante todo o ano. A concentración impulsada por Zona Aberta foi un éxito de convocatoria. A Comisión da Memoria Histórica critica a instalación dos urinarios públicos para as festas de Ribeira a carón do monumento en lembranza das persoas represaliadas polo franquismo. Piden a súa retirada inmediata. O BNG de Ribeira propón a renovación da Rúa da Barreira. Segundo os nacionalistas, esta vía, unha das principais saídas do centro urbano, precisa mellorar tanto a seguridade do tráfico como a mobilidade peonil. A vieira protagonista da fin de semana en Cambados. Ata o domingo no Paseo da Calzada poderán degustarse numerosas elaboracións co bivalvo como protagonista. As festas do Carme continúan no Grove. Trala multitudinaria procesión de onte a vila seguirá honrando a súa patroa esta fin de semana. Estamos nas novas do día, comezamos. E de seguido ofrecémoslles todos os detalles da comparecencia desta tarde do Goberno de Cambados para anunciar o cese do concelleiro de Cambados Pode, José Ramón Abal. Xa lle lo contábamos, rompe o cuadripartito de Cambados. O Goberno decidiu este mediodía cesar a José Ramón Abal, edil de Cambados Pode. PSOE, Somos e BNG explican que se trata dunha medida moi meditada, que chega despois de acumular numerosos desencontros. A pinga que colmou o vaso foi o voto en contra de Abal a RPT e a falta de vontade para acadar puntos de acordo. Esta mañá, última hora da mañá, cesou José Ramón Abal como membro do Goberno de Cambados, como concelleiro de Obras, Servicios e no Turismo e Seguridade Cidadá. Foi unha decisión, a verdade é unha decisión difícil, claro que sí, supón romper con un socio do Goberno. Así anunciaba o alcalde de Cambados a decisión do Goberno de expulsar o edil de Pode do Executivo. Quedan 8 concelleiros que suman PSOE, Somos e BNG. Tamén é unha decisión longamente meditada. A decisión ben motivada polo cúmulo de desencontros que levamos tendo entre o resto de socios de goberno e el. Decidiu non acompañar o resto do goberno, decidiu posicionarse en contra e, ademais, na maioría das ocasións, sin un argumento. Nesta listaxe de desencontros, o último foi o voto en contra de Abal a RPT, impedindo que saíra adiante e sen dar explicacións aos que ata de agora eran os seus socios. Si era membro do goberno, pero actuaba como se non fora membro do goberno. Leva bastante tempo sin asistir ás xuntas de goberno local, tampouco asiste ás reunións que convocamos do Pacto de Goberno para aclarar estas posturas. O alcalde compareceu xunto aos seus socios de goberno. Somos e BNG comparten a análise destacando que a situación era insostible. Cando unha persoa non asiste ás xuntas de goberno, non asiste ás comisións informativas previas aos plenos, temos a incerteza ata pouco antes da votación sobre o que vai a votar e depois resulta que vota coa oposición, pois, obviamente, é unha situación absolutamente incomprensible e inadmisible. A sensación de non unha persoa que non está no goberno e que non funciona como tal, que non se atingue ou que non se atañe ás cuestións que tratamos, esa falta de respeto que dende o BNG creo que sempre tuvo hacia os demais compañeiros de cando a forma de manifestar os desencontros, non? As tensións no seo do cuadripartito foron xa constantes
Sánchez no primeiro mandato entre o 2015 e o 2019. No seguinte, as esquerdas sumaron os apoios suficientes para gobernar sen o edil de Pode, cuxo voto volveu ser necesario despois dos comicios de 2023. Neste novo escenario, o Executivo gobernará en minoría, consciente de que a moción de censura está agora sobre a mesa. Somos conscientes de que é unha decisión arriscada, pero creo que cargada de dignidade. Porque nós queremos demostrarle aos cambadeses e cambadesas que estamos aquí buscando o mellor para Cambados. Si realmente alguén ten idea de presentar unha moción de censura, pois terían moitos sapos que tragar, non? Porque, francamente, ao longo destes 3 anos, a oposición do Partido Popular basouse en criticar duramente a xestión do concelleiro agora cesado. O Goberno terá tamén que reorganizar as súas competencias para asumir as carteiras de obras, servizos e no turismo e seguridade que ostentaba a Val. Polo de momento, o edil de Cambados Pode desbotou facer declaracións. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Como estaba previsto, a cidadanía de Vilagarcía e dos arredores xuntouse na Praza de Galicia para reclamar unha ambulancia medicalizada tamén no verán para o Hospital do Salnés. Foi a Asociación de Comerciantes e Hostaleiros da Vila Zona Aberta quen realizou esta convocatoria, que reuniu a veciños e veciñas, sindicatos e partidos políticos, coa excepción do Partido Popular. No seu manifesto, o colectivo sinalou que o obxectivo non é quitar recursos a outros concellos, senón dotar o Centro Comarcal dunha ambulancia maiores da que xa existe e que durante o verán presta servizo dende Sanxenxo. Dende Zona Aberta consideran que a decisión é inxustificable e inaceptable e sinalan que se trata dun servizo esencial. Quen tamén asistiu á concentración convocada por Zona Aberta foi o alcalde Vilagarcián. Alberto Varela celebrou a mobilización de onte e advertiu que seguirán loitando para reclamar unha ambulancia medicalizada para Vilagarcía durante todo o ano. Non soamente o pobo de Vilagarcía, senón tamén representantes de todo o Salnés dixeron moi alto e moi claro e non vamos a parar que queremos unha ambulancia medicalizada xa. Creo que a resposta do conselleiro de Sanidade creo que quedou desautorizada pola cidadanía. Facía tempo que non se veía tanta xente ao unísono reclamando algo que de xustiza. E repito, eu dixen, é dicir, creo que a decepción que ten Vilagarcía, que ten esta comarca coas decisións da Consellería de Sanidade ou da Xunta de Galicia, o seu presidente, dende logo, pois é moi grande. Teñen que rectificar. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza critica a localización que o Concello elixiu para a instalación dos urinarios públicos para as festas nun espazo situado a carón do monumento en lembranza das persoas represaliadas polo franquismo no municipio. Para a Comisión, este feito supón unha grave falla de respecto á memoria das vítimas e as súas familias, así como unha banalización intolerable dun lugar que foi concibido pro recordo, a dignidade e a reparación simbólica das persoas que sufriron persecución, violencia e morte durante a ditadura franquista. Ante esta situación, exíxenlle ao Concello a súa retirada inmediata e pídenlle explicacións públicas sobre esta decisión, así como a adopción de medidas que garantan o respecto e a protección dos espazos dedicados á memoria das vítimas da represión franquista.
O Concello de Pontevedra fixou hoxe a súa folla de ruta para dar unha solución definitiva e a longo prazo aos problemas do terreo de xogo do estadio de Pasarón. A edil de Deportes presentou as conclusións dunha auditoría técnica independente encargada o pasado mes de xuño. Segundo Anabel Gulías, o documento alerta dun fallo sistémico e irreversible da drenaxe, do perfil construtivo e da cuberta vexetal. Por iso, os técnicos recomendan acometer unha reconstrución integral do céspede, cuxo importe ascende a 1,7 millóns de euros. Esta actuación garantiría unha durabilidade do terreo de xogo de 15 a 20 anos. Dada a magnitude do investimento e o feito de que Pasarón é un equipamento estratégico para a cidade, o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores, vende remitir senllas cartas aos presidentes da Deputación de Pontevedra e da Xunta de Galicia. O obxectivo é sentar as tres administracións para colaborar económicamente no financiamento desta obra. A concelleira de Deportes mostrou tamén a súa disposición a dialogar e a estudar outras posibles solucións técnicas. Gulías apuntou tamén que a envergadura da obra requerirá inevitablemente buscar alternativas para os compromisos deportivos do Pontevedra Club de Fútbol durante o tempo que se prolonguen os traballos. Este orzamento de 1,7 millóns de euros é unha contía moi superior á exposta polo vicepresidente da Deputación esta semana. Rafa Domínguez comprometeu o apoio da institución provincial nesta obra cunha chega do 50% do custo da reforma. No seu caso, facía unha estimación de 160.000 euros. Porque non é un problema por poñer os recursos, e se porán. A condición que nos queremos é que, se o problema de Pasarón responde a unha cuestión inicial e originaria de construcción, que dá igual, xa pasou moito tempo, e creo que debemos ser honestas no resultado. Se é un problema de construcción, resólvase dunha vez por todas. E o ideal sería resolver outras deficiencias, a iluminación, os problemas constructivos das gradas e demais. Pero entendemos que o que máis urxe sería eso. Entón, sentémonos, falémolo e resolvámolo, porque ese tamén é o estilo Lores. En Ribeira, o BNG demanda a pavimentación da rúa da Barreira. Os nacionalistas reclamanlle ao Executivo local que continúe co plan de asfaltados que eles puxeran en marcha cando estaban na alcaldía e ir así mellorando as estradas municipais, reforzando tamén a seguridade viaria. Recollendo as propostas que a propia veciñanza lles fai, o Bloque Nacionalista Galego demanda ao goberno local o mantemento en xeral da Rúa da Barreira, con especial atención na pavimentación da propia rúa, que presenta a día de hoxe un estado importante de deterioro. Segundo os nacionalistas, trátase dunha das vías principais de saída do casco urbano, pola que a diario circulan numerosos vehículos, polo que urxe acometela de inmediato. Nesta Rúa da Barreira o que necesita é unha nova pavimentación que evite os problemas de inseguridade a hora de circular co seu vehículo, porque vemos que é unha das principais estradas de saída do Concello do centro urbano de Ribeira e, por tanto, necesita unha nova pavimentación. Pero, ademais diso, trasládanos que hai vehículos de gran tonelaxe que exceden incluso os límites da propia estrada e, por tanto, provocan que haxa baixantes que rompen e incluso pois camións que invaden as propias beirarrúas que xa son moi estreitas de por sí. O BNG pide ao goberno municipal que continúe co plan de asfaltados e de mellora da seguridade viaria para peóns nas diversas rúas do concello, que eles puxeron en marcha cando estaban na alcaldía e que supuxeron un investimento d'1,5 millón de euros. Pois a min gustaríame reivindicar que durante ese tempo que estivemos no goberno municipal fomos capaces de facer pavimentacións por 1,5 millón de euros, onde se viron obras tan importantes en Ribeira como, por exemplo, a pavimentación de toda a rúa Rodríguez Bautista, tamén as rúas Mendiño ou Otero Pedraio, que se pavimentaron e se peonalizaron, medidas tamén importantes para a circulación viaria como a municipalización do Centenario ou, por exemplo, a creación do aparcadoiro de Fafián ou da Avenida de Ferrol constitúen medidas en positivo que foron froito da escoita activa por parte da veciñanza. O BNG critica tamén as políticas actuais do goberno, baseadas máis, segundo eles, na propaganda que nas necesidades reais que ten a veciñanza. Vemos que o goberno municipal de Ribeira estáse dedicando
a outro tipo de políticas, unha política de propaganda, publicidade e fotografía que non está tendo en conta as opinións dos veciños e veciñas de Ribeira. De feito, aprobáronse uns orzamentos municipais sin tan sequera ter percorrido as parroquias para escoitar cales son as demandas da veciñanza e, por tanto, o que nós vamos a seguir traballando é en positivo para que as propostas que nos fagan os veciños e veciñas sexan levadas a pleno e que poidan ser unha realidade. O BNG denuncia un pelotazo urbanístico en Punta Sinás, no Concello de Poio. A formación anuncia alegacións e iniciativas no Parlamento para frear a modificación do PEXOM impulsada polo Partido Popular da localidade. A voceira nacionalista Marga Caldas acusa o goberno local de manipular a realidade e favorecer intereses privados para permitir construir nun dos espazos protexidos do municipio. Que ten que defender o interés do espazo público dos veciños de Poio, non o pode poñer en mans privadas e despois, evidentemente, entendemos que está realizando unha práctica que é moi perigosa e que pode ser un efecto chamada, amparando esta solicitude e esta modificación que non se ampara en ningún informe legal, a que nun futuro outras persoas interesadas en diferentes espazos ou terreos, falo de promotoras, pois que poidan entender que o trámite a seguir é o mesmo que se está seguindo concretamente con esta tramitación. Isto chamase pelotazo urbanístico, chamase facerlle un traxe a medida a un particular para beneficialo cunha enriquecemento, desde logo, evidente, millonario, fronte ao interés público, porque ademais nos pensamos que hai instrumentos normativos que os ten a Xunta, tamén os ten o Concello, para que ese terreo sexa de uso público. É unha xustificación de interese privado, de incrementar o valor, tamén o valor, desde logo, monetario que ten este terreo, polo posible uso constructivo e outros usos que a Xunta, incluso na zona de protección de costas, podría autorizar, como podría ser, ademais da parte suburbana, onde se podría facer edificacións, chalés, por exemplo. Segundo Caldas, a modificación puntual do PEXOM só busca eliminar a protección ambiental dun espazo catalogado para permitir a construción de vivendas privadas. Actualmente, o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Poio recolle expresamente o espazo de Punta Sinás no seu catálogo de bens protexidos pola súa relevancia ambiental e paisaxística, prohibindo calquera tipo de edificación e permitindo só actuacións de restauración. Caldas lembrou que xa no pleno de setembro de 2025 o BNG votou en contra do inicio desta modificación e advertiu de que non se exixa ningunha xustificación legal para a descatalogación. Ademais, o BNG denuncia numerosas deficiencias na tramitación. Entre elas, sinala que a documentación está incompleta, que faltan antecedentes fundamentais do acordo plenario, que parte dos informes teñen data posterior á aprobación inicial e que segue sen existir unha verdadeira avaliación ambiental estratégica. Pero os nacionalistas, o goberno municipal intenta xustificar a modificación argumentando que xa non existe nin o monólito nin o eucaliptal, os que fai referencia ao catálogo. Porén, Caldas subliña que a protección non responde á existencia destes elementos, senón o seu emprazamento nunha pequena península con elevados valores ambientais e paisaxísticos. Dende o BNG advirten de que se Xunta e Concello continúan coa tramitación, estudarán acudir a outras instancias administrativas e xudiciais. Hoxe foi o Partido Socialista quen fixo balance dos 3 anos de goberno de Luís López na Deputación de Pontevedra. Segundo a formación, trátase dun tempo perdido para a provincia, para os concellos e para as persoas que agardaban máis da Deputación Provincial. E os resultados son evidentes. O nivel de execución orzamentaria de investimentos é claramente insuficiente. Anuncian moito, executan pouco e transforman todavía menos. E ese é o verdadeiro balance destes 3 anos. Unha deputación instalada no conformismo e na propaganda. Por iso, recuperar unha deputación moderna, valente, transformadora aos servizos de toda a provincia é o noso obxectivo, porque Pontevedra non se pode permitir seguir perdendo oportunidades.
Segundo a voceira socialista, o actual goberno provincial renunciou a exercer un papel protagonista para converterse nunha prolongación política da Xunta. E lamentou que 3 anos despois non exista, dixo, unha soa gran política transformadora que eleve a marca do Partido Popular. Así, acusounos de paralizar a transformación das estradas provinciais, de frear as políticas de mobilidade sostible e de reducir o peso da igualdade, da cultura e da memoria democrática. Ademais, asegurou que o goberno provincial está máis preocupado pola propaganda que pola xestión e denunciou unha forma de gobernar marcada pola utilización partidista da institución e dixo pola falta de lealdade cos concellos que non están gobernados polo Partido Popular. Breve pausa para a publicidade, non marchen. O PSOE de Rianxo recolle o malestar dos veciños da Marquesa na parroquia de Asados pola tardanza na execución das obras de saneamento que levan máis de 7 meses paralizadas. Os socialistas reclaman ao Executivo maior axilidade no remate destes traballos que están a causar un grave prexuízo aos veciños. Segundo eles, o importante non é facer anuncios, como ten acostumado o equipo de goberno, senón cumprir cos compromisos adquiridos no seu día, dando solución aos problemas reais que demanda a veciñanza. Asistimos á chamada da veciñanza da Marquesa porque a situación na que se encontra ese proxecto de saneamento na Marquesa é un proxecto inacabado despois de 7 meses. O mensaje que se transmite dentro do goberno de que o terreno ten que asentar de novo ese mensaje que xa escoitamos en Cartomil e a Cruz, donde de novo vai a volver verse a veciñanza na tardanza da reposición do firme, nas conexións, na finalización da obra. O que lle pedimos a este Concello que sea claro e directo ca veciñanza e que se resolvan os proxectos en tempo e forma. Non é lícito que a veciñanza estea 8 meses cas pistas levantadas, cas zanjas abertas e con un mensaje que carece un poquinho de sentido e que quere transmitir esa sensación de inoperatividade ou como se fora unha situación de xerar dudas aos veciños sobre o remate desa obra. O Executivo de Noia vén de realizar unha importante actuación que deu como resultado o acondicionamento do entorno da Igrexa do Obre. A actuación financiada cos fondos europeos do Plan de Sostibilidade Turística no Destino ven a completar a primeira fase das sendas pionís da zona, así como a renovación dos servizos básicos nun dos espazos patrimoniais máis singulares do municipio. Hai varias semanas o Executivo noiés daba por concluídas as obras de acondicionamento do entorno da Igrexa do Obre. A actuación, cun orzamento de preto dos 40.000 euros, financiados con cargo a fondos europeos do Plan de Sostenibilidade Turística no Destino, permitiu a renovación dos servizos básicos, así como a humanización da zona, dotándoa dun maior atractivo e mellorando a accesibilidade. A obra do entorno da Igrexa do Obre é outra das obras que se fixo con cargo aos fondos do Programa de Sostenibilidade Turística que rematou a semana pasada, un programa moi importante que xestionaba Noia para todos os concellos da ría e que o que permitiu foi contemplar outras actuacións que xa se habían feito de acondicionar os camiños e as rúas do entorno da Igrexa. Se usaron adoquíns, unha zona adoquinada, que creemos que é a máis correcta, e que será unha actuación que traballará conxuntamente ou se sumará a outra intervención que está prevista, que é toda a volta da carretera da zona baixa do Obre, é dicir, entrando por 4 camiños e pasando pola iglesia, salindo outra vez alá ao Chan de Maroñas e incorporándose outra vez á carretera, que na zona da iglesia pois levará un pavimentado distinto porque a situación patrimonial e tal o require. A actuación forma parte da estrategia do goberno local de ir mellorando os espazos históricos cos que conta o municipio, para así conservalos e facelos máis atractivos. Son obras que melloran moitísimo a calidade de vida dos veciños, que melloran moitísimo o entorno e a visibilidade e que, sin ningún tipo de dudas, penso que é accións axeitadas para que os cidadáns estén máis contentos e
gocen de unhas instalacións municipais moito máis agradables e moito máis adecuadas á realidade que vivimos. Nós atendemos de igual xeito o centro que as parroquias, estas son actuacións que se están levando a cabo en parroquias. Como digo sempre, en todos os aspectos queda moito por facer, pero pouco a pouco vamos camiñando e vamos reformando todas as necesidades que hai. Pontevedra contará dende este luns cun novo punto limpo móvil. O servizo percorrerá distintos barrios da cidade para facilitar a veciñanza a reciclaxe de pequenos obxectos. En concreto, realizará ata 10 paradas no casco urbano. O obxectivo é achegar o servizo de xestión de residuos á cidadanía e evitar desprazamentos ao polígono do Campiño pro depósito de elementos de pequeno tamaño. E, desde logo, é facilitar que a xente recicle, separe e, polo tanto, o que estamos facendo é moitos destes electrodomésticos logo se tramitará por parte da empresa con outros xestores autorizados do tipo de residuo que sea para aproveitar o máximo posible e, polo tanto, que os residuos sean recursos e non un problema gordo que se leva a queimar e sacalo de enriba, non? Se trata de que os cidadáns sexan responsables e facilitar tamén que esa responsabilidade sea, bueno, o menos costosa e latosa posible para os cidadáns, non? Este punto limpo móvil estará operativo de luns a venres en horario de tarde de 3 a 8:30 e contará con 10 localizacións diferentes que se irán alternando entre as semanas pares e impares do ano. O servizo comezará o seu funcionamento o luns no barrio da Parda. O Concello levará a cabo unha campaña informativa coa repartición de folletos nas vivendas da cidade para que a cidadanía coñeza as localizacións e horarios exactos. O servizo está pensado para a recollida de cousas de pequeno tamaño que non se poden introducir nos colectores habituais, tales como pequenos electrodomésticos, pilas, ordenadores, tabletas, pranchas, carteiras ou tixolas. Posteriormente, a empresa concesionaria tramitará estes materiais mediante xestores autorizados para aproveitar ao máximo os recursos. Pola súa banda, a xestión dos obxectos de gran tamaño e voluminosos manterase sen cambios. Deberánse levar as instalacións do Campiño ou ben solicitar a súa recollida a domicilio mediante chamada telefónica. Próximamente despregarase un segundo punto limpo móvil destinado ao rural, que se planificará para dar cobertura a todas as parroquias do municipio. A Deputación da Coruña e a Asociación de Empresarios da Pobra veñen de asinar un convenio de colaboración que permitirá a esta última entidade seguir dinamizando e mellorando os servizos pro tecido comercial e empresarial do municipio. O acordo inclúe a mellora e renovación do equipamento do local da Asociación Empresarial, un espazo que require dunha renovación urxente debido ao desgaste do seu mobiliario e a carencias de índole tecnolóxica e estrutural. O investimento total previsto para a execución deste proxecto ascende a un máximo de 30.000 euros, un orzamento co que se pretende adecuar de forma integral a sede social da patronal pobrense para convertela nun centro polivalente. Dese total, a institución provincial achegará ao redor do 80% a través dunha subvención nominativa consignada no Plan de Emprego Local e a cantidade restante ata completar o importe necesario para realizar a actuación será asumido pola propia Asociación de Empresarios. A Vieira é a gran protagonista esta fin de semana en Cambados. O Paseo da Calzada acolle a 22ª edición da Festa da Vieira. O evento gastronómico que foi inaugurado este xoves prolongarase ata este domingo. Na fin de semana a carpa abrirá en horario de mediodía, entre as 12 e as 4 da tarde, e pola tarde dende as 8 ata as 11 da noite. Ali poderemos saborear vieira ao forno, vieira crocante con crema de cabaza especiada por 5 euros. Tamén arroz de volandeira ou empanada de volandeira, neste caso a 6 euros a ración. A festa inclúe distintas actividades paralelas. Este venres, por exemplo, celebrouse o show cooking da man do Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés. Tampouco faltan as propostas musicais. Pola festa xa pasaron M80 ou Take It Easy. Esta noite é a quenda del Cuarto Sentido. Xa este sábado haberá un novo show cooking con Miguel Mosteiro, a continuación sesión vermú con Fanfarria Furruxa e o domingo pola mañá derradeiro show cooking, sesión vermú con Dani Barreiro en
diferentes. Pola tarde, a programación adáptase por mor da final do Mundial de Fútbol. A procesión da Virxe do Carme adiántase para as 5:30, para que poida rematar ao redor das 8:30. Mantense para as 10:30 da noite o concerto de Óscar Ibáñez, pero dende a organización apuntan a que o seu inicio seguramente se retrase para poder rematar de ver o encontro entre España e Argentina. En todo caso, na carpa van a instalar unha pantalla para poder tamén seguir o encontro dende ali. Centos de persoas asistiron a última hora da tarde de onte á misa e posterior procesión da Virxe do Carme en Rianxo. Na maioría das vilas da zona, a cerimonia celebrouse durante a xornada de mañá, aínda que en Rianxo é tradición facelo pola tarde, aproveitando ademais o festivo local. Como a vila mariñeira que é, e como manda a tradición, cada 16 de xullo, Rianxo honrou a súa Virxe do Carme, patroa dos mariñeiros. Os actos arrancaron ás 7 da tarde na igrexa parroquial, onde se celebrou a misa solemne, oficiada polo párroco Marcelino Sánchez. Unha vez rematada, tivo lugar a tradicional procesión. Centos de persoas acompañaron as dúas virxes no seu traxecto dende o templo ata a zona portuaria, e foron dúas porque a imaxe da Virxe do Carme local acompañou neste ano tamén a imaxe do Carme de Leiro. Na comitiva de autoridades asistentes, o alcalde Julián Bustelo e demais membros da Corporación Municipal, así como tamén o patrón maior Miguel Ángel Iglesias e a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Ángeles Suárez, que non quixo perderse tampouco esta xornada festiva. Unha vez no porto, a procesión continuou como é costume polo mar. As dúas imaxes estiveron acompañadas no seu traxecto por numerosas embarcacións de maior e menor porte ata o interior da ría, onde se realizou como é costume a ofrenda floral en recordo de todos os falecidos no mar. Tamén houbo actos festivos e relixiosos no Grove, un dos lugares con máis tradición. O acto central da xornada festiva no municipio foi a misa na lonxa en lembranza dos mariñeiros falecidos, seguida da procesión marítima. Un acto que contou co tradicional baile á Virxe. Unha vintena de embarcacións acompañaron a imaxe pola ría da Arousa, nun momento que sempre esperta gran expectación entre a veciñanza e os visitantes. As festas do Carme no Grove van continuar ao longo desta fin de semana. Esta noite estase a celebrar a terceira Noite Meca, unha proposta centrada na promoción de bandas locais. Este sábado está programada a última gran verbena da programación con América SL, seguida dunha sesión de discoteca móvil para a mocidade. Xo domingo vaise celebrar o Día do Neno. Durante toda a xornada as atraccións contarán con prezos reducidos. Pola tarde o grupo por 4 porase a fronte dunha festa infantil que incluirá animación musical, hinchables e unha festa da escuma. As festas do Carme arrancaron no Grove este pasado mércores, sumando así 5 intensas xornadas de actos relixiosos e festivos. Con estas emotivas imaxes despedimos o informativo deste venres. As novas do día volve o luns con máis actualidade. Que pasen unha feliz fin de semana.